Bien, en el año 81 fallece su padre y queda muy afectado por ello. Se refugia un poco en la familia y en su profesión, y también en la lectura de los clásicos, en la cual profundiza mucho más. En esta especie de recogimiento surgen las grandes preguntas existenciales y también los sentimientos encontrados, y ahí se da cuenta que algo está aflorando desde su interior, que quiere cobrar vida. Y en el año 91 toma forma su primera obra de poesía en prosa. Es un escrito autobiográfico que se llama, titulado Beatum Corpus, conteniendo trozos que se pueden realmente articular como si fueran poesías. Y también en un doble sentido: por un lado, su primera juventud, y por otro lado, el retorno a su infancia, al mítico Mondoñedo, que para él era el paraíso. Este libro ha sido reeditado recientemente, obteniendo unas críticas muy favorables. Y aquí realmente despierta a la poesía, al encontrarse con un formato que le permite expresar mucho mejor sus sentimientos. Por fin, en el año 98, presenta su primer libro de poesía, Metesis, que refleja hermosos poemas de amor, filosóficos, nostálgicos, clásicos de la antigüedad, y también sobre la muerte. En esta etapa tiene que abordar el doloroso trance de la muerte de su madre, a la cual dedica en este mismo libro un poema llamado Separación. De su obra destacaría como elemento esencial la búsqueda valiente y sincera de la verdad, sin adornos, desnuda, cruzando un poco la travesía del desierto en la que tiene que enfrentarse al miedo a la muerte. Aún los que sabemos que la muerte no existe, este miedo está latente por motivos culturales fundamentalmente. Pues bien, este sentimiento planea sobre toda su obra, alcanzando su máximo exponente en el siguiente libro que publica en el 2003, titulado Poemas de la aceptación y mirada de Narciso, que dedica a dos importantes, inteligentes y hermosas mujeres, su esposa Mercedes y su hija Leticia. Mientras lo iniciaba, tiene la sensación de que algo crece dentro de él. Es como una premonición que le enfrenta a algo fuerte, desconocido, que no puede controlar, una grave enfermedad temida, que le confronta y enfrenta al gran reto de mirar cara a cara a la muerte. De este envite sale victorioso y fortalecido y reforzado a través de la aceptación, elemento importante en nuestras vidas. Reflejado este extremo en varios poemas, principalmente en Rota caja de música. Cuando busca la plenitud y el éxtasis, se encuentra con el vacío, y ahí, ante el silencio del vacío, solo, desnudo, auténtico, un encuentro con el ser, del que emerge cauteloso un atisbo de esperanza y luz en alguno de sus poemas, como el Cántico. Vida, muerte, principio, fin,
son las dos orillas del cauce en el que transita el río de su vida y en el que se sumerge para tener esas experiencias que luego le permiten traducirlas en una obra rica. En el 2007 publica No Eurídice de nuevo, que son poemas de amor y de una manera tímida un abordaje de lo inmortal. En el poema Viaje sin retorno, que os lo voy a leer, que es cortito además, y que dice así: se apresura el calendario, pasan los años y las gentes, pero los ojos de la noche permanecen. Algo crece en nosotros que madura y nos pide hermosa y necesaria muerte. A feliz viaje nos invita al que solo acompañe leve peso. Nada que nos otorgue la luz como algo obvio. La casa del sol, vano sueño. Viaje sin retorno, no por frecuentado conocido, y del que los pocos que vuelven sin volver del todo nada dicen. Lázaro, Inger, regresados por el verbo, asortos callan. La sombra que en su retorno arrastran los declina lo invisible. A sus ojos, sin verlos, los abrazan en el silencio de otra gente, de un mundo de palabra ausente, rasgado el papel de la apariencia, desvanecida la teatral escena del regreso, solo quedan la sombra y el mortal silencio. Dentro de un marco de erudición en el cual se enmarca toda su obra, con presencia de lo clásico y mítico, en el que se ha formado, utiliza como vehículo de expresión el mundo antiguo para dar luz a su última obra en el 2012, que es La muerte del fauno, que forma una unidad con el anterior Eurídice. Bien, y ahora, como primicia, os quiero contar que está escribiendo una novela de carácter filosófico, en la que podría decirse que en la primera parte lo contempla como una bibliópolis, es decir, una biblioteca concebida como una ciudad donde acontecen cosas, hay vida, muerte, y la segunda parte sería el laberinto. Y al final, la tercera parte, no preguntes lo que hay detrás de los ojos del tigre. Bien, en el devenir del pensamiento inconsciente entre miedos, dudas, vida, muerte, luchas, pasado, futuro, en ese contexto discurren nuestras vidas, mientras se nos escapa lo esencial, la vivencia del instante, la magia del presente, del aquí y del ahora, que todo lo transmuta y nos conecta con lo inmanente, con el ser, con lo que somos realmente, con lo que ilumina nuestro camino y da sentido a nuestras vidas, llenándonos de paz, de plenitud. Y de ahí emana la auténtica solidaridad y el amor incondicional, que es la única fuerza capaz de transmutarlo todo, capaz de hacernos evolucionar y también de elevar nuestro nivel de conciencia para transformar este mundo y convertirlo en un paraíso donde todos seamos capaces de atisbar la primavera en el árbol muerto del invierno. Pues bien, aquí y ahora os dejo con César, con su interesante y sugerente conferencia.
Álvaro Cunqueiro y la metafísica del instante. Boas tardes, señores e señoras, amigos. Afortunadamente, nos verdadeiros tempos, o traballo de edición da obra espallada en periódicos de Álvaro Cunqueiro estáse realizando, e eu creo que ese hilo inmenso de milleiros de artigos, moito máis que un hilo, se teñen razón os xeólogos que falan de un hilo prehistórico que levaba auga incomparável co hilo que nós conocemos, pois hai que compararlo con ese hilo prehistórico. Eu creo que cos obras que están en preparación, en 3-4 anos, o 90% da obra de Álvaro Cunqueiro, refírome concretamente aos artigos e traballos aparentemente menores, pois estará editada e a disposición de todos os lectores e de todos os estudiosos. Eu creo que isto é un material dunha utilidade inmensa, porque non solamente pola súa calidade de escritura, polo descubrimento da súa estudio das estructuras literarias que emprega Álvaro Cunqueiro, sino tamén porque eu considero que todos estes milleiros de artigos son como un diario inmenso, un texto que ten a mesma respiración que Álvaro Cunqueiro e que o home obxectiva os seus sonos neses textos. É dicir, hai unhas clases de biografías. Unha biografía, se aplicáramos a teoría das almas dos antigos egipcios, pois teríamos que hai unha alma material que pode ser obxecto de unha biografía evidencial, trivial e definitiva das pequenas miserias da vida cotidiana, e quizá é inevitable fazer ese tipo de biografía, pero eu creo que non engade luz alguna. E outra é a alma artística tal como queda reflexada nos textos, esa biografía que é auténtica, que o home merece, que é a biografía do seu proxecto artístico, dos seus sonhos, e eventualmente das razóns do seu fracaso, sempre a descubrir nos seus propios textos. Hai que reconocer que a vida material de Álvaro Cunqueiro non é unha vida como a de, digamos, a de Napoleón ou a de Gaulle, de grandes feitos públicos. En realidade é unha vida de pequeno burgués que vive nunha pequena vila ou unha cidade de mediano tamaño, pero a súa auténtica vida e as súas auténticas aventuras están no plano do espírito e no plano da creación artística, e en consecuencia a auténtica biografía ten que ser a biografía dos seus sonhos. Como dicía el, unha frase que gostaba moito de recordar, de Shakespeare: estamos feitos da madeira dos sonhos. Pois estamos feitos da madeira dos sonhos, o que come biografía é os sonhos. O título, que é Metafísica do instante, onde falaba con a miña filla e preguntoume, en fin, sobre o texto, e dicía que interesante, pero que o de metafísica parecía demasiado presuntuoso. Eu non vou a discutir tampouco de palabras como se discute. É posible, eu coa palabra metafísica quería dicir algo, non unha concepción, digamos, filosófica no sentido tradicional, sino algo que está máis alá do aparente, máis alá do físico, e que compre investigar e explicar. Para falar do instante, eu creo que nada mellor que ler uns versos de unha poeta, Wisława Szymborska, que é Premio Nobel de Literatura, unha poeta polaca, unha señora encantadora que sempre tiña na súa mesa bombós e un vasino de coñac, que morreu recentemente a unha edad avanzada, e que meu pai non a coñeceu a súa obra, pero gustaría dela, estou seguro, moitísimo. O libro chamase precisamente Instante, escrito en polaco, e entón di así: son as 9:30 hora local, todo está en su sitio en ordenada armonía. En el valle un pequeño arroyo, cual pequeño arroyo, un sendero en forma de sendero, desde siempre hasta siempre, un bosque que aparenta un bosque, por los siglos de los siglos, amén. Y en lo alto unos pájaros que vuelan en su papel de pájaros que vuelan.
Hasta donde alcanza la vista, aquí reina el instante, uno de esos terrenales instantes a los que se pide que dure. Pois ben, eu sobre esa concepción poética do instante eu quería falar para mostrar ademais que o tratamento, como direi despois, da vivencia é esencial no artellamento da obra artística de Álvaro Cunqueiro. Un instante, intuímos, relacionámoslo inmediatamente con vivencia, un estímulo procedente do mundo exterior, do noso interior, da contemplación dunha obra de arte, dunha lectura, porque a lectura tamén é visión, incluso etimolóxicamente, e que esa vivencia illámoslo de todo o fluxo temporal, mergullámonos nela e producenos un fondo impacto cultural e emocional. Esa vivencia require como digo, ese illamento da liña do tempo, en segundo lugar, a asociación, porque todas as vivencias son compostas no sentido de que unha vivencia repercute en todas as vivencias anteriores que tivemos e incluso pois as asociaciones que facemos típico na obra de Cunqueiro con todo o pasado cultural do home. E logo, atención, como sempre, a atención absolutamente necesaria que é a contraparte desta profundidade de inmersión en un instante. Recordemos como Nietzsche no seu Zaratustra berraba Zaratustra o verdadeiro home, aquel de Mensch, gib acht, home, presta atención. E para baixar un pouco o tono, como esta ruptura que lle gustaba tanto a Cunqueiro, pois unha anécdota que gustaba de repetir moitas veces, que creo que atribuía a Unamuno, que cando alguén lle dicía a Unamuno que dormía demasiado, que o interlocutor pois que dormía moi pouco, dicía sí, pero vostede dorme 4 horas, pero eu necesito dormir 10, pero que cando estou desperto, estou moito máis desperto que vostede. Esta calidade da atención pois é esencial. Pero antes de seguir falando do instante na obra de Cunqueiro, eu creo que é necesario unhas breves consideraciones sobre algo que está extraordinariamente relacionado con isto, que é a distinción entre, e sobre todo con a obra de Cunqueiro, a distinción entre as sociedades frías e quentes. Falando dunha sociedade quente, sendo consciente de que exagero, pero que creo que define perfectamente o derradeiro avatar da sociedade occidental da última parte do século XX, é dicir, de cando comenzan as redes, internet, os computadores, etc. Chamas sociedades quentes aquelas que ven o tempo dun xeito lineal, con unha noción de progreso, unha innovación tecnolóxica constante, de xeito que un artiluxo que ven de aparecer, pois non hai xeito de se facer a él porque rapidamente é sustituído por outro. Incluso, lingüísticamente, o tempo predominante é o futuro que coloniza o presente. Vamos a, unha voluntade de poder, temos que, etc. E o que caracteriza a esta época é precisamente a pérdida da capacidade de visión. É dicir, o que é esencial o ver na vivencia, nesta época, o ver sustituíse, digamos, pola fotografía. En vez, con isto non é unha alusión ao traballo dos artistas, evidentemente que non ten nada que ver unha cousa con outra, pero que é evidente que o home tecnolóxico da nosa época perde a capacidade de ver, non é capaz de, como estaba Cunqueiro, de un par de horas vendo florecer as pómulas é fotografía, que é a mesma vontade que indica unha falta de visión e un cambio, unha vontade clara de poder. Con esas fotografías collas no derradeiro artiluxo e son, digamos, as riquezas, pois, eu diría, as pobrezas dos modernos nómadas. Hoxe, precisamente, no país trae unha entrevista con esta cantante alemana tan admirable, Uta Lempa, e Lempa di que
o que caracteriza a nosa época, en líneas xerais, naturalmente, é a falta dun profundo emoción na xente, dun profundo impacto cultural. É que perdeuse capacidade de ver, precisamente repite isto mesmo, que a xente xa non necesita ver, abóndalle cos chats, cos artiluxos de, como se chama, que non sou incapaz de distinguir de Twitter ou de que sexa. E con isto tamén a pérdida da memoria e a pérdida do pasado. O pasado está cancelado, non hai memoria que traballe o pasado e a tradición, e en realidad está sustituído polo arquivo. O arquivo nos artiluxos tecnolóxicos. Este continuo inventar que impide a habitación e a residencia típicas das sociedades frías. Cunqueiro escribiu unha vez un artigo falando de que un rei dixera que cando se inventara un cerebro electrónico para despedir os obreiros, elixir os obreiros que cumpría despedir da Citroën, pois que prohibiu xa que se inventase, que xa se inventara demasiado na historia do home e que os inventos quedaban clausurados. Frente a estas sociedades quentes, temos as sociedades frías. Chaman sociedades frías como prototipo de Xilia e en realidade todas as sociedades agrarias da nosa cultura, baseadas na agricultura, baseadas nun calendario lunar ou solar, en a que todo non hai futuro e que todo é pasado. Un pasado que é reverenciado, rememorado, e todo pode ocurrir de novo, todo de novo retorna. Retorna a inundación do Nilo anual, retorna a noite de San Xoán, retorna aos traballos das sementeiras e das colleitas, etc. Notemos incidentalmente que este calendario xa agrícola que temos está desfasado con relación ao mundo tecnolóxico que estamos vivindo hoxe. E incluso retorna a posibilidade da creación. Por exemplo, nos maias, que incluso actualmente os chamanes montan un artiluxo na Terra, un cosmograma que reproduce unha noite estelar, a noite da creación de hai 2000 anos, na que crearon os seus mitos e establecen unhas canles entre a noite estelar e o humilde altar que está en terra, polo que os fluidos e as ofertas dos homens dos deuses e dos homens pois circulan. É dicir, recreación da volver a revalidar a creación, como ocorre tamén en certo sentido semellante coa derradeira cea e a Eucaristía na Grecia cristiana, ou como cando Álvaro Cunqueiro pedía que se pintasen as mazás, onde dicía un pintor pinta as mazás como se foran as mazás do primeiro tempo da creación, cando se dixo sexan as mazás se foron e o home lle deu nome ás mazás. Pois esta recreación esta posibilidade de revalidar a creación é precisamente unha das características do eterno retorno que se dá nas sociedades frías, que para min é un dos sentidos tamén do eterno retorno de Nietzsche, que parece un absurdo filosófico, pero que ten poéticamente produce un impacto emocional profundo e eu entendo nese sentido. E entón, Cunqueiro, o que fixo, naceu en este mundo, un mundo agrario, industrial, suxeto, encillado un calendario esencialmente o mesmo, é dicir, se collemos os tempos xa como nos remontaron no Líquido, pero se collemos desde a Antigüedade de Grecia hasta o século XVIII, o home viviu esencialmente dun xeito igual. Incluso coa industrialización do século XIX, enormes illas en todo o occidente, e por non falar do resto do mundo, continuaron vivindo, entre elas, por exemplo, a miña provincia luguesa e o meu Mondoñedo, exactamente como podían vivir nunha sociedade agraria do antigo réxime. Isto foi decisivo na obra de Cunqueiro, que eliminou precisamente na súa obra o tempo e o espacio, precisamente para, en profundo, que xa estudei en outro sitio, para acadar unha profunda armonía con estas sociedades que chamamos frías circulares.
na que todos os referentes, unha vez que se suprime o espacio e o tempo, se xustapónen e reobran uns sobre outros, e todos os milagres, todas as milagres son posibles. E neste tipo de sociedades é precisamente o que circulares, como un anelo perfecto, lle sacae a vivencia do instante. Non quero dicir que o tecnolóxico non teña vivencias, pero son fondamente diferentes, porque estes requisitos de atención, de estabilidade, de recrear as vivencias sempre posibilitadas polo eterno retorno ano tras ano, só se dan nas sociedades frías, que en realidade son as sociedades cordiais, é dicir, por pas que son esas definicións que dan os científicos, que pode estar de acordo, pero bueno, hai que respetarlas. Entonces decía que é precisamente por eso a obra de Cunqueiro creo que hai que artellala ao redor da vivencia que é como unha xoia en a que sintetiza a impresión producida por calquera estímulo con unhas objeciones derivadas de realmente toda a historia cultural do home. E iso produce a posibilidade de darlle unha apariencia aos obxectos como se foran os obxectos de primeiro día. Xa dixemos o das mazás. Noutro momento fala de hacer resplandecer lo máis cotidiano, ígneo, como unha piedra preciosa. E eu considero que tanto o home, na súa alma artística, como a súa obra, estaban entusiasmadas no sentido etimolóxico, é dicir, montadas por un Deus que lle garantía permanentemente a capacidade de asombro. Esta capacidade de asombro e de atención propia do campesiño das sociedades agrarias, propia tamén da obra de Álvaro Cunqueiro, creo que é unha das perdas máis terribles que se dan na nosa época, donde xa a xente, en vez de mirar as estrelas de acordo co que dicía Álvaro Cunqueiro, unha frase que gustaba moito dun astrónomo británico, un poeta máis que astrónomo, que dicía: compre mirar as estrelas coa mirada do pastor homérico, pois en realidad miran a pantalla do móvil, que para mí é un dos espectáculos máis tristes cando un vai pola rúa a todo Deus ensimismado mirando pois non sei, o novo Deus da nosa época. No fondo da obra de Cunqueiro, artellada en torno a vivencia que rompe o argumento, porque o argumento en realidade nas obras de Álvaro Cunqueiro non ten moita importancia. O que importa é profundizar na vivencia, no instante, que, como digo, é composto porque o encanto, precisamente, como mostrarei despois algúns dos exemplos, é vencellado con toda a historia cultural do home. E, no fondo, hai tamén a necesidade, como hai tamén en Lezama Lima, de recrear o paraíso. Hai a nostalgia do paraíso na obra de Álvaro Cunqueiro. É simpatetismo sempre. A él acalle moi ben unha frase que di Lezama Lima falando do Peruxino, dun pintor, que dicía o Peruxino, a súa total serenidade, a súa muller, trae un plato de sopa mentre eu pinto outro ancho. Pois así era a práctica artística de Álvaro Cunqueiro. A súa irmá trae unha taza de café mentre se escribe outro artigo. E con ese artigo que estaba creando, pois estaba realizando a súa propia búsqueda do paraíso. E isto lévanos ao problema do mal, da angustia, do dor, da soedade no home e na obra de Álvaro Cunqueiro. O que se refire á soedade entendida como un momento baixo do ánimo determinado, non creo que non hai moito que dicir, porque todos temos esos momentos, pero que non son definitorios, evidentemente. Incluso podo recordar que hasta Xesús de Nazaré pois estivo só no horto e na cruz, non? Porque a meditación ele, etc. Ele sempre, creo, a súa obra está chea de metáforas de luz. Ele creu sempre, ele falaba
os gloriosos días se llenan de luz. Encontrar o vino de luz en los momentos máis terribles. Frente a Camín, que o tempo non polemizou, porque incluso escribiu despois da morte do Camín, pero nas cartas a Alberto Casal e en varios artigos, cando Camín fala de que la peste é la vida, ¿no? La peste é la vida, pois Cunqueiro di que el mal e la peste están presentes, pero non poden categorizar la vida. Frente a unha cabeira, ela amosa sempre o sorriso de Xuleta e pregunta, que ten razón? Quen ten razón? Porque vai a vencer o da cabeira frente ao sorriso de Xuleta? A peste non é a vida, poden vir as ratas, pero iso non é a vida. A vida é moito máis, e a vida é moito máis que a peste, onde a peste foi o froito da vida. Non hai unha concepción dualista do ben e do mal en Cunqueiro. Ele acepta que o mal forma parte da vida, non o expulsa da vida. O que pasa é que pensa que hai un misterio. Eu recordo, con conversacións con ele, como aquela persona de que falemos da dor dos inocentes, da fame da morte dos nenos, etc., que non o podía comprender. Pero, frente ao home tecnolóxico da nosa época, que creía que con un exceso de información non hai misterio, ele creía que hai que aceptar a vida totalmente, aceptar o secreto, o que profundamente verdadeiro permanece agachado. E atopaba Veneza como unha cousa que lle impresionaba moito, creo que era de Tolstoi, que pareceme que hai un can que está morto, un corpo desfeito, a xente pasa con noxo, afástase, e pasa Jesús e di, os dentes son como pérolas, non? E ele creía, efectivamente, que os dentes son como pérolas en todo, incluso no rostro do moribundo, que pode haber beleza, xa digamos, nun vello cementerio, no que o vento sopra, na lápida dolorosa, etc. Ele dicía, como dicía antes, que o fío de luz compra topalo en todas as cousas. E o que sí consideraba é que non a angustia frente a Camín, pero sí a malinconía e o dor diante do dor, porque ninguén pode ser aquí o dor. A malinconía, ele escribiu que probablemente o home é o árbore que dá froitos de malinconía, e reconocía que esa malinconía era axeitada para describir os homes e as terras, e dicía, non sei por qué, pero é moito mellor describilas con malinconía que con optimismo, digamos. Eu creo que, precisamente, no fondo desa malinconía está o propio, do que falaba antes, das sociedades circulares, das sociedades do calendario agrícola, que é a nostalgia polo paraíso perdido. Entonces, un procura recrear ou voltar aos orígenes, pero iso, en definitiva, é imposible. Eu creo que a vida, o home e a obra, vexo sempre baixo a metáfora da luz. Ele falaba era unha obsesión porque unha mirada nova sempre frente aos obxectos. E ten escrito que un vaso pode parecer un vaso gastado, un vaso roto, en embargantes de súpeto enchese de luz e é o vaso lubriado. E di, incluso nas máis fondas tebras, pois hai unha lámpara de ouro. E eu estou seguro, incluso, falaba de Sísifo, unha condena eterna polos deuses, e mostraba-se optimista, dicía, porque en ninguna parte está escrita que Sísifo teña que descer rapidamente, non, ele vai devagar, fala coa xente, que leva o peso, mira as flores, mira os paxaros, e dentro da condea, pois, enriquecese continuamente. Eu creo que na serenidade dos seus últimos tempos, ele atopou, ele mirou esa lámpara de ouro. Recordo agora un artigo fermosísimo escrito por unha persona normal, non recordo o seu nome, pero que colleu exactamente ese sentido luminoso de Álvaro Cunqueiro, que ten, xa digo, metáforas de luz a veces tantas en algunhas obras e sobre todo en moitos artigos como un místico sufí.
e lle dixo que concluía no artigo o día que morreu Cunqueiro dicindo gracias polo teu luminoso existir, e eu creo que aceptou plenamente, prescindindo das miserias da alma material, pero que aceptou plenamente coa súa alma e coa súa obra artística. E agora, se me permitides, se non é lamentable, non? Eu quería poñeros uns exemplos das vivencias de Cunqueiro, o tratamento da unión da impresión diante do estímulo con toda a tradición cultural. Leo en galego ou en español según sexan os artículos. En casa, en un día de invierno, la nieve de pronto, todo cubierto mientras la noche se apresura. Escribo cerca del fuego, porque é un fogo, efectivamente, porque escribí ao lado dunha cociña que tiña leña de carvalho. Tranquilo como un monje irlandés nun monasterio do século VIII. E de súpeto, isto que a mí parece dunha belleza, e dice, non, esta noite non vendrán os normandos. Claro, porque ele está lento, Ponce tamén recorda os monxes que escribían nos mosteiros do século VIII en Irlanda, sempre o medo e a curia de que chegaran os vikingos, pero claro, unha noite de neve, pois non van vir, e a Mondoñedo de feito chegaron como pasa que foron afundidos eles, os musulmanes, ao mesmo polo San Gonzalo. Referido, por exemplo, a esta necesidade de ver de división, a capacidade de división e completamente de contemplar a noite estrelada, inda que hoxe, inda con mellor vontade as luces da terra impiden, non se pone tan difícil contemplar, pois dice, alta, azul, pálida, iba la luna pisando nubes oscuras. Cesó el viento, se fueron las nubes y en el cielo profundo que preside el creciente viajan lentamente las estrellas. Por el este entra el cisne con alza y estará en el cenit cuando en Becerreal y Mondoñedo siguen los geórgicos, los campesinos, el centeno, y se oiga en el surto cantar a la vez la tórtola y la codorniz. Si despertara media hora antes que las concepcionistas, que eran unhas monxas de clausura de Mondoñedo, que tiñan un cántico alba maravilloso, que tocan a alba, vería surgir las pléyades que salen matutinas diciendo al hombre que ya pueden navegar. Miramos aquí como determinadas circunstancias e impresión da súa vida, porque eu teño ido varias veces con ele de noite a escoitar as monxas, o cántico das monxas, mistúrase, por exemplo, pois cos caballos agrícolas, con Becerreá e Mondoñedo, coas estrelas, coas pléyades, unha concepción de navegación que remonta naturalmente ao homo antigo, non? Outro, Noche de San Juan en Becerreá, unha noche e unha alba mágica. La flor de oro de la siesta, la rama verde del roble y las aguas de la fuente y de los ríos se llenan de significado, a la vez que al Bautista se celebra la plena resurrección de la tierra, que era un dos grandes temas del, de acordo con isto da posibilidade de que volvan os tempos primordiais. A indistinguible fecundidad de los gérmenes en las simientes, la grave madurez de las mieses. E logo, tratar o obxecto singular que aparece na realidade, ese vaso gastado que é o grial que falamos antes, como obxectos arquetípicos, como se fora un obxecto dunha mirada por vez primeira. Fala da súa irmá que está facendo filloas, dice, doradas filloas rellenas de natillas, e outras con un cacillo de sangue en el amoado, rosado color, piel de la reina de Saba, piel de la Francesca. En otro momento va viajando y dice, media Galicia encerrada en la redoma de la niebla. En la fuente vieja, en Mondoñedo, ve un cabalo, e que dice, un cabalo que leva 4 feixes de nabos, e sobre a súa cabeza as flores amarelas con un recendo fresco. Vai só cunha gran coroa dorada. E entón este humilde cabalo, inclinado baixo o peso dos feixes, eu estou convencido e seguro que ele tirou aquí que o realzou e o levou á categoría de unha imaxe evangélica, segurísimo, conocendo o modo de pensar de meu pai. Outras veces aquí vino ya la primavera, algo tan hermoso, tan alegre, tan coloreado, un inmenso silencio. Logo outra vez di, hubo moitas patacas este ano, coa mesma serenidade que un campesino exicio que dixera que grande foi a inundación do Nilo este ano.
e debido precisamente a que suprimiu o espacio e o tempo na súa obra e que hai unha xustaposición de todos os referentes que reobran uns sobre outros, todos as mirables son posibles. El, en unha carta a Alberto Casal, pregúntale por que, despois de escribir Merlín, durante cierto tiempo encontraba merlines por todas partes, es que viven en alguna parte, te agradecen la memoria y de alguna manera quieren hacerse presentes. Outra vez va por la calle, por la rúa de Policarpo Sanz, un día de ventoso e frío, e entón di que hoy vino a hacer la primera camelia en Policarpo Sanz. El capullo de la camelia, cuando se abre, salió rojo y dijo, ajá, cuando se desprende de la rama y cae, dice, jota, asisto, y a continuación dice, asisto a la muerte de las rosas. Ellos no, nada dicen. Pierdo algunas horas contemplando el florecer del almendro. ¿Es que esto es perder la vida? Pregunta retóricamente. E entón era a resposta que dicía, non, eso non é perder a vida. Quen a perde é quen vai a fotografiar e a continuación vai a camiño da nova fotografía. E como resumen destes textos, eu quería un que é conocido, pero que ilustra perfectamente a mistura de experiencia vital, unha vivencia influida por mistura de experiencia vital e, por exemplo, neste caso, un referente clásico. É o discurso que pronunciou de investidura en 1980, cando lle deron o título de doutor honoris causa por a Universidade de Santiago, e entón o seminario pero estaba lá, entón era o campo da feira, onde estaban todos os camponeses, os carros deles, os carboeiros, os postos de patatas, o grano, etc. E don Francisco Fanelo, que era un catedrático de latín, que foi o meu profesor de latín tamén, explicaba no seminario cunha voz moi potente. E entón, di Álvaro Cunqueiro, no seminario de Mondoñedo ensinaba un gran latinista, don Francisco Fanelo Losada, que daba a súa clase nunha aula de planta baixa, cuya grande fiestra abríase sobre a Plaza Nova, xusto onde poñían os vendedores de palla e perto xusto onde poñían e perto de onde poñían os seus carros de encano, os carboeiros e o seu barro os cazoleiros. Por derribo do moureiro dos tratos escoitábase de cando en vez a voz de don Francisco dicindo casi caberros un verso de Virgilio ou unha frase de Cicerón. Era unha mañanciña de outono, soleada e quente, e sobre o falar dos que vendían e dos que mercaban, impúxose con unha forza inusitada a voz de don Francisco. Cras iteráramos a eco. É dicir, mañán navegaremos a alta mar, non? Por un momento calaron todos, como se houvese saído ao ar unha palabra de final. Volveu de novo o bureo do trato, o relear en galego o precio dun mollo de palla, o porrón e dun cesto de carbón, latín e galego, é dicir, eterno. Isto foi o que eu sentín e o que eu non esquecín en deixamais. E este reino era polo poder mesmo da fala, na que eu decía, un reino de mel. Puiden verlo con anos pasados moitas outras pasaxes diferentes, en Europa e noutros continentes, pero nunca supe dicilas, sino reducía a miña paisaxe. Nunca supe pintar outra cousa que este reino no que nacín e cuyos lindeiros, bosques, fontes, camiños e pousadas digo coa lingua materna. E por rematar, enlazo cunha pregunta que outro día nunha presentación precisamente en Vigo do libro das cartas entre Cunqueiro e Casal, Ferrín se plantexaba como verán nos séculos futuros a Álvaro Cunqueiro. E entón, esta pregunta eu coloco no marco desta distinción entre a sociedade agrarias tradicionais e eu considero que a obra de Cunqueiro se houbera que, non sei, presentaba a outra raza alienígena o seu significado, eu diría que a súa mensaxe literaria é a culminación destas sociedades agrícolas do tempo calendario do Enrico Tratadosi. Non me cabe a menor dúbida que Cunqueiro, a problemas de lingua aparte, se tivera hoxe que falar, que sei, un sabio da antigüedade, un Chino, un Sócrates, un Cicerón, aos poucos minutos terían un mundo común e unha linguaxe común. Claro, tendo en conta a evolución a onde vai a nosa sociedade do home tecnolóxico, a desaparición da paisaxe agraria tradicional, esta pérdida importante da capacidade de visión
a pesar dun sentido de progreso de historia, a pérdida profunda da conciencia histórica con relación ao pasado, hai unha fonda reta evidente, non? É dicir, a xente en xeral carece de formación histórica e outro día, algo que todos os que son os profesores sabedes perfectamente, preguntábanlle na rúa quen foi Franco a unha persona de xente sola e non tiña ni idea. É dicir, esta ruptura que se produce hoxe, esta pérdida de visión e de atención, fará posible que Cunqueiro sexa entendido, refírome non me refiro ahora, por sempre, por pequenas, digamos, sociedades circulares que sempre haberá, iso é obvio, pero non estará en franca ruptura coa dirección por onde vai hoxe o mundo. Pois non o sei, pero eu considero que hai exemplos animadores, por dicir, tendo en conta que os avances tecnolóxicos son inevitables, e hai que convivir con eles, por suposto, pero non teñen por que implicar a ruptura das vellas concepcións tradicionales, dos mitos tradicionais, da desaparición dos mitos tradicionais, etc. Por exemplo, hoxe en Eurasia, sobre todo, por exemplo, en Siberia, na Rusia asiática, que estaba chea de pequenas comunidades con pequenas linguas faladas por poucos milleiros de persoas, pois algunhas desaparecen, pero outras prodúcese un renacimento espectacular. Por exemplo, Mongolia, ao lado da tenda tradicional Boguere, o presidente mongol declarou que nunca renunciará ao sistema de vida transhumante basado no gando e na cultura tradicional, sin perxuízo da tecnoloxía. Estáse producindo, por exemplo, un renacimento do chamanismo. Eu con isto non defendo, como me dicía a miña filla, pero que defendes a ignorancia? Non. Pero unha cousa é que ti podes creer no chamanismo prescindindo de que moitas veces un tratamento psicosomático pode atopar unha resposta nos tratamentos chamánicos, e outra cousa é que ese renacimento do chamanismo permita o contacto con unha sociedade tradicional que vai desaparecendo, que vellos textos sigan poder sendo entendidos e, en definitiva, que a riqueza do home se manteña, porque é como se aquí, prescindindo de que un sexa creente ou non, de súpeto, a nosa paisaxe desapareceran as iglesias, as pequenas iglesias, os toques das campás. Pois podemos imaginar un empobrecimento, non imagino unha paisaxe así. Por iso que sempre queda aberto un marxen a esperanza. Non falaches nada da poesía. É certo, bueno, estou de acordo co que dixeches, coa metafísica esa do instante, das vivencias que produciches de teu pai, pero el cando escribía artigos, escribiu moitas veces para comer, quero dicir que era unha profesión. Entón, inda que ele estaba aí con toda a súa tradición, no sentido de Gadamer, de a tradición non só do pasado, senón de todas as súas lecturas e todo eso, el escribía, pois porque tiña que escribir. Pero outra cousa é a poesía. Creo que a poesía é algo moito máis íntimo, moito máis fondo, onde el dá moitas claves, e que non sei se ti estes desvelado. No, eu, polo que se refire ao primeiros artigos, prescindindo de que, obviamente, que cobraba por eles, eso é obvio, pero eu creo que eso non afecta nada a fondura artística, a frescura, que é evidente a calquera que os lea, non? Polo que se refire á poesía, sobre todo a poesía, non me refiro a primeira xeira. Sí, a última, a partir dos 50. Eso. Pois é un terreno que ainda non traballei porque ao facer eu mesmo poesía, pois eu creo que non
non sei, os poetas somos máis lectores de poesía, por así decirlo, tamén, non sei se é certo ou non, pero hai temor a influencias, etc. Eu recoñezo que o que me fascina é a prosa, que é onde eu estudiei e reflexionei, e en todo caso, pois, a poesía queda para máis adiante. Pero creo que o home tal como eu coñecín, queda retratado perfectamente na súa prosa. Sí, pero, vamos a ver, todo eso que din da luz, dos fíos de luz, é certo que están nos seus artigos, e tamén na prosa, unha prosa incluso humorística, que a él molestaba moito cando lle decían que era un escritor humorista, subía polas paredes. E realmente eso non está na súa poesía. Na súa poesía, bueno, xa verás o que escribir, pero eu creo que aí é onde él se autorreflexiona e pensa, e, por exemplo, ese alguén de min que nunca fun, di que leva ao lombo, que o arrastra, que non pode ser feliz porque está sempre machacando nel no lombo, como un desdoblamento do propio eu. Non hai alegría, na poesía... Non, eu, máis ben, digo provisionalmente, porque eu pensei alguna vez, pero digo provisionalmente, eu dicía antes que unha biografía ideal é a que estudia os soños, o proxecto, as ambicións que están reflexadas na prosa. Eu creo que na verdadeira poesía están tamén, en certo sentido, as razóns polas que o seu proxecto... Eu sou inimigo dos argumentos zombies e desa alma material que falaba antes, que para mí non carece de interés. Un eventual fracaso de parte dos proxectos artísticos está na poesía. E entonces esa biografía tamén tendría que estudiar a súa poesía para contemplar a outra cara fecais non tan luminosa como da súa prosa. Pero vamos, estudito provisionalmente sin afán de entrar. Leirei o teu traballo con toda atención, por suposto, como sempre leo o teu. Gracias. Unha cousa fora da literatura estrictamente. Esa escisión que plantexas, que che gusta a ti, e que esa escisión tan radical entre a alma poética e a alma material, ao final non é inhumana. Non, porque, vamos, quero dicir, ti colles unha biografía de fulano de tal. Entón, o mellor, os seus feitos materiais non teñen un maior interés, quero dicir, non? Esa biografía, polo interés sí, é un político, como, por exemplo, pensemos para ben ou para mal, Stalin, Napoleón, Federico el Grande, etc. Pero se é unha vida que, por exemplo, unha biografía de Kant, para poñer un exemplo, que todos os días vai a súa clase, non hai acontecimentos notables, alguna vez intentouse facer biografías de pequenas miserias, de algún enamoramento dele, as súas aventuras foron no terreno intelectual, e entón é aí onde é un coloso un xigante. Entón, iso que hai que estudiar. Eu foi unha biografía que diga, fulano de tal día estuvo nunha cidade, tal día discutiu coa muller, tal día orinou frente en Corrientes, tal... Ese tipo de biografías son trivialidades, non lle vir interés. En cambio, ver o que ele pretendeu, que non é humano, é un combate tremendo, o que ele pretendeu transformar no terreno do arte, do pensamento, etc., o seu fracaso incluso, pois eso é para min, o que ten interés na biografía. O resto, os pequenos incidentes, as pequenas miserias, a que me interesan? Agás a alma da porteira da nosa época, que efectivamente a un programa de televisión seguro que interesa, pero é a miña opinión, pero admito que haxa outras, por suposto. No, vamos, que a alma poética de Nietzsche non este condicionada pola súa realidade material é bastante discutible. Non, eu non digo que evidentemente sempre hai, sí, un certo marxismo temos moito que admitilo e é patrimonio común, pero de aí a xa che digo, e, por exemplo,
Unha biografía de George, por exemplo, a súa relación con Nora, un libro de 500 páginas, que eu li, e non digo que non me divertira lendo, pero a quen lle poden interesar pois as cartas pornográficas que escriben entre eles, os problemas de relación entre eles. En cambio, unha biografía que se lanzara como xurdiu Ulises, para mí parecía moito máis interesante e o que nos interesa a todos, digo eu. Sí, pero Ulises o mellor non xurdía así, se Ben, non fora a relación con Nora. pero é preciso establecer un corte epistemolóxico en algún sitio, e entonces que non é necesario, por exemplo, Proust. É dicir, a mí eu sinto profundo desagrado cando leo unha biografía como el, por exemplo, nun burdel se masturbaba en riba dunha foto da súa nai. Para que necesidade de contar iso? Os detalles así polo miúdo non, pero de Proust era como era. En cambio, Proust, a obra é gigantesca, entonces estudiamos eso. E a biografía de Proust nese sentido. Pero, Pero ti estás de acordo en que a alma é única. E entón... eu non sei se estou de acordo non, porque hai unha cousa, un alma concupiscente e material e de baixos instintos, e logo temos grandes pulos. Eu creo que o que hai que biografear son os olhos, pero bueno, non creo que podamos discutir. A ver o que dis, porque está claro que na vida do teu pai, nos soños e en todo, hai un antes e un despois. Teu pai non é o mesmo antes de 1949 e despois de 1949. Eu creo, vaya. Entón, calquera na vida hai momentos en que ves a realidade. Eu creo que con Cristo foi esencialmente sempre o mesmo. Desde os 18 anos se teño material del ata que morreu. Outra cousa é que haxa circunstancias materiales que atravesou que dificultaran, facilitaran, digamos, a súa obra. Pero sempre o que el foi guiado é polo que el di perfectamente, non sei se un artigo ou unha carta casal, que dice necesito escribir un libro de unha antropoloxía perezosa. Eu sou unha persoa que por imaginación ou por non sei que penso as cousas e xa están realizadas. É dicir, a potencia transformase en acto inmediatamente. Entonces, eso foi unha característica del, da súa, digamos, alma, a falta de outra palabra mellor, artística, desde a máis tenra infancia. E o resto son, precisamente por ser dese xeito, son os problemas que tivo, determinadas circunstancias materiales que, coas que chocou. Pero o home artista foi sempre igual. A base. A base. A base artística, sí.